A Praza do Concello de Pontevedra foi a meta deste grupo de sexto de primaria do Colexio de Barcelos. Esta mañá botáronse á rúa para poñer en práctica a formación viaria que recibiron unha campaña coordinada pola policía local. O obxectivo que a rapazada coñece o modelo de mobilidade amable da cidade e o poña en práctica. Trátase de levar a aula á rúa, que a rúa sea a aula, aqueles comportamentos que mellor damos por supostos, con nosa colaboración intentar centrar as condutas dos cidadáns e dos rapaces para evitar vicios. A idea é explicar as principais cosas que se van a topar para que poda desplazarse pola cidade de forma segura. E a rapazada comezou a pedalear coa lección ben aprendida. Entre os aspectos que máis destacan, saber por onde se pode circular e o uso do casco. Nos pasos de cebra, baixarse, ir de dous en dous polos carriles de bici. Hoxe coñecín algunhas que non sabían, como que despois dos 12 anos para arriba é obligatorio ir pola carretera. Os profes que participaron esta mañá na actividade tamén tomaron boa nota de algunhas normas que co paso do tempo se nos van esquecendo. Entre os despistes máis habituais, circular polas beiras rúas ou cruzar montados na bici os pasos de peóns. Lo de pasar polo paso de peatones desmontado la bici, andando, pues bueno, es cosas que a lo mejor se te olvidan y lo haces instintivamente, pasas con montado en bici cuando te dicen no, hay que bajarse y hay que pasar andando. A súa chegada á Praza de España agardaba por eles o alcalde da cidade. Para Lores é vital que os mozos aprendan as normas canto antes para poder moverse por Pontevedra dun xeito seguro. Toda ordenanza que temos aprobada en relación tamén coas novas normas do Código da Circulación, etcétera, pois iso hai que facelo chegar aos hipotéticos usuarios, non? E os nenos, xa que estas edades que logo van a ir ao instituto, eles algún comentaban, bueno, pois para que poidan utilizar e con seguridade pois a bicicleta se están lonxe, non? Ademais do Colexio de Barcelos, nesta iniciativa xa participou o alumnado do San Xosé e de Monteporreiro.